teoría de Alevín, porque iba a ver xogar a miña irmá, xa que ela xogaba nos lavadores, e pois pouco a pouco fume adentrando neste mundillo e pois entrou o meu gusanillo e aquí estou. O meu mellor momento no balonmán, eu diría que foi o ano pasado co Carollal, que logramos quedar segundas de España e ao final pois é un logro, xa que despois de moitos anos logramos o noso obxectivo. E logo o meu peor momento no balonmán, eu creo que foi no lavadores, que no meu primeiro ano na categoría infantil, pois no primeiro sector que tiven, romperonme a nariz e non puden xogar. Foi unha decisión bastante complicada porque ao final tiña que cambiarme a unha cidade moi grande como é Madrid, e eu estou acostumbrada a unha máis pequeniña como é Vigo. Tamén tiña que separarme dos meus familiares e dos meus amigos, e iso foi bastante duro. Pero bueno, ao final adaptei-me moi ben, moi rápido ao equipo e logrei estar moi cómoda moi rápido. E o balance da temporada para mí foi positivo porque ao final era o primeiro ano deste club nunha categoría como é Prata, entón quedamos sextas, pois o obxectivo era quedarnos na categoría. Entón pois foi un balance bastante positivo. O que máis boto de menos de Galicia pois é a miña familia, os meus amigos, logo tamén a praia, que ao final ao estar en Madrid non hai, a comida da miña nai. A miña xogadora referente é a miña irmá, ao final xoga no mesmo posto que a min, ten moita visión de xogo, pois sempre gustoume para min, é a mellor. E logo pois o meu club favorito é o Carballal, levaba moitos anos ali e ao final a xente é como a miña familia. O balonmán para min é unha vía de escape e diversión. Ao final é pasalo ben, coas miñas compañeiras, xa que ao largo do tempo pasan a ser amigas, xogar coas miñas amigas o deporte que nos gusta. Pois eso é o que máis me levo do balonmán, ao final as amistades. Bueno, aínda me queda para deixar o balonmán, pero sí que é verdade que nun futuro gustaríame seguir ligada a este deporte, xa que estou estudando fisioterapia. Sí, ao final están ligados ambos términos e gustaríame ser fisioterapeuta dun equipo de balonmán. A miña comida favorita, pois, todas as que faga a miña nai. E logo a miña bebida favorita, pois, bebo moita agua, así que agua. Un libro, Finales que merecen unha historia, de Albert Espinosa. Unha película ou serie, pois, Prison Break, a vimos esta cuarentena. E logo, pois, unha canción, non teño unha canción en concreto, pero sí que é verdade que esta cuarentena escoitamos moito Me Vale, de Miki Núñez. Como xogadora, eu considerome unha xogadora que sempre busca unha opción máis para meter un gol fácil, da igual se son eu ou outra compañeira mía. E logo como persoa, pois, soy unha persoa tímida ao principio e logo considerome unha persoa bastante alegre e de confianza. Un soño. Esta é unha pregunta difícil, pero o meu soño sería xogar coa miña irmá unhos xogos olímpicos.